de vieira, de zorza vegana, de rape, de todo tipo. Faise a boca auga. Todas estas están aquí participando no concurso. Ti eres un cociñeiro dunha destas empanadas. Dunha delas, sí. Dunha delas. Eu que te quero preguntar é se che levou moito tempo facela. Pois a verdade é que sí, erguémonos moi cedo xa mañá e estivemos pensando a receta durante todo o ano, fixemos moitísimas probas, cada 3 meses facíamos unha proba e estivemos ensaiando moitísimo e o resultado está aquí, e a ver que lle parece o xurado. Hai moita competición, a competición é dura, non? E hai que facelo ben. Familia é daqui de Bandeira e valor emocional e simbólico, claro. Bueno, parece que chegan bastantes, non? Sí, van chegando, tardaron un poquinho en chegar, pero ahora parece que así deunos un poquinho de susto, porque madre mía, que pouca participación, pero agora van chegando. E a verdad que non sei como sabrán, espero sabelo máis adiante, pero a presentación teñen todas unha cara digna de ver, Desde logo que si se esmeraron no sabor, que seguro que sí, como na presentación van estar exquisitas.